Bueno, Rosa, cuéntame. Outro dos nosos problemas son os sprays, en general, prácticamente todos. Co spray sempre foi un problema desde que veu porque tiñalle un medo loco. Non sei se é o ruido, se é o chif-chif ou que é, pero non nos quere. Dase para atrás. Es un sonido bastante... Sí, pero soa, tranquilo, echa un líquido. A moitos cabalos como que... Ui, creemos que como é algo sinxelo, que é moi pequeniño ou que é algo que a nós non nos dá medo, pois o cabalo é tonto. Por que lle dá medo o spray? Porque claro, o tema do spray, ao final, se non arranxamos este problema, as moscas e todo iso, pois se poden facerlle feridas, entendo, non? A ver, un dos problemas son as moscas. Ela tamén é alérgica aos culoides, ou tamén... Culoides? Os mosquitos. Culicoides. Eso. Sempre os chamo ao revés. Os bichos eses. Pobre Odi, a verdad, que xa non lle chegaban con todos os medos que ten, como para que teña alerxias aínda por riba. Importante, a primeira vez que hago chis é fora dela. Quedo aquí. Ostras. E quedo un pouquiño. Puf, isto é o que nos fai a nós, é o que nos temíamos, porque odia o tenlle moito medo, o spray non é o dela. Ahora sí que se asustou, Un pouquiño, non moito, pero dixo, ai, no. A cosa é evitar que huya moi forte, se huye moi forte me pasé do estímulo. Entonces, volvemos. Quedo aquí, Parece mentira que un sonido tan leve a un animal tan grande o asuste. Sí, pero mira. Ostras. Odi está tirando para atrás, pero non quero retenela, non quero obligarla a estar quieta, quero que entenda, non tes que moverte, non tes que huir de mí, non pasa nada, non morde. É como un niño pequeniño que vai ao médico e quere dicir, non pasa nada, é un médico, o dentista, se estás tranquilo, o dentista non te vai facer nada malo. O neno dice, mamá, estás ben, nos vamos. Isto é o mesmo. Por exemplo, se vai asustar un poquinho, vale? Me vou aquí, podo manter un poquinho, me vou con ela, non pasa nada. Pois xa le dá medo que o spray aparezca aquí, ni que ela teño que hacer o flish. E dixo que pense. E se queda quieta, con calma, se queda quieta, vamos a esperar. A este paso chegas a Pontevedra, Nah, se va a parar. Pensan que é malo que vaya tan para atrás, que chega a Pontevedra, pero non pasa nada, teño un poquito de medo e non é nada importante. Ahora se lle acercaches un poquinho máis o spray, Claro. é o premio, non? Porque quero que ela asimile que cando isto aparece, está o premio. Al final, pois é un medo, non pasa nada. Hai xente que está no mar, nadando, e unha bolsa de plástico lle toca e se asusta moito, porque igual é unha medusa. E xa pouquiño pouco, xa estou aquí, vale? Ui, eso, eché un poquinho e ai, que bien, apareceu un spray, porque teño que cada día aumentar un poquinho. Mira que bien. Sí. Estás flipando? Queres probar ti unha vez e o deixamos? Tranquila. Tócame a min agora, pero a verdad é que non as teño para nada comigo. Non sei, creo que non vou ser capaz. Creo que me vou poñer nerviosa e vou na poñer nerviosa a ela tamén. Primeiro, desde aquí, vale? Non vayades con isto moi aquí delante, que non o ven, ni hacia os ollos, porque dicen, ei. Eu creo que Odi notalle que vai tensa. Sí. Creo que sí. Mira, que fácil. Moi ben. Pero moi ben, Rosa, Eu moi te digo ben, tamén, Odi. moi ben, Rosa. Moi ben, aí disfruta. Ai, por fin, por Dios, que alivio. É a primeira vez que lle boto un pouco de spray sin que saia correndo, sin que deamos voltas. Ai, moi ben, Odi. Alegrados, moi ben, Odi. Moi ben, Odi, moi ben, Rosa. Super. Bravo. Ben, Rosa, ben. Parece que lle colleu por fin o tranquillo. Hostia, ahora parece que se lle gusta, os. Porque perde o medo. Pero tan rápido. Sí. Se non te pega, non te fai nada malo. Si Y llora, sí, entendes, si o entendes. Se o entendes, xa está. Que Rosa, pensabas que era tan fácil? No, a verdad que no, Mira que me costó. Ahora se podes bañar casi co spray. Mira, xa casi, ves? Por fin vemos un avance. É algo no que estábamos ancladas e ahora mismo estamos avanzando. Ao final Rosa o está conseguindo e tamén incluso Odi está máis relaxada e máis agradecida de que xa pasou.